A aposta da Xunta de Galicia por este sector, que representa máis do 2,8% do Producto Interior Bruto na nosa comunidade autónoma, foi unha constante a través dos distintos departamentos. Eu quero agradecer de novo aquí a vontade de apoio da Consellería de Economía, Emprego e Industria, que contribuiu de forma decisiva á internacionalización, prestando un apoio considerable no incremento da exportación. Creo que sen ese traballo coordinado non se podería ter consolidada esta senda, xa que ese apoio serviu de revulsivo ao que se debe unir a contribución da Consellería do Mar para a modernización da industria transformadora e comercializadora destes produtos cun orzamento superior aos 260 millóns de euros no ano 2009. Ademais, temos que ter en conta este apoio mutuo na posta a disposición das empresas da plataforma que permita ás empresas acudir ás principais feiras mundiais de produtos da pesca baixo paraguas da Xunta e que supuxo un investimento de 8,3 millóns de euros dende o ano 2010.